Pensas que non todo está inventado e que esta é a túa oportunidade para emprender? Gústache a idea de traballar en algo que te apaixone, poder tomar decisións e desenvolver a túa creatividade? Este é o momento de facer realidade as túas ideas. A Deputación de Pontevedra está a desenvolver un proxecto de fomento do emprendemento na provincia de Pontevedra, aprobado pola Fundación Incide e cofinanciado polo Fondo Social Europeo, Depomprende 2017. Con Depomprende 2017 queremos que fagas realidade o teu proxecto empresarial e para iso ofrecémosche formación certificada para o emprendemento, formación transversal en igualdade, desenvolvemento sostible e ferramentas para o emprendemento. Tutorías individuais nas que poderás traballar a túa marca persoal e trazar o teu plan de negocio. Se ao finalizar a formación decides poñer en marcha o teu proxecto, entrarás nun proceso de acompañamento durante o que te guiaremos e asesoraremos nas etapas iniciais de negocio, apoiándote nos trámites iniciais e resolvendo todas as dúbidas que che vayan surdindo. Ademais, se tes unha idea clara de negocio que queres poñer en marcha de forma inminente e non puideches participar na fase de formación, poderás acceder a un proceso de mentoring individualizado. Todas estas accións realizaránse en 6 localidades da provincia de Pontevedra: Barroméis, Lalín, Pontevedra, Vigo, Vila García da Lousa, Tui e as súas zonas de influencia. Se desexas máis información, consulta a páxina web www.depo.gal ou diríxete á oficina do Servicio Público de Emprego da túa localidade. Dá o paso. Contacta con nos no teléfono 986-804-100 ou a través do correo electrónico promociondoemprego@depo.es. Lembra-o, a Deputación de Pontevedra e o Fondo Social Europeo invisten no teu futuro.